Bueno, boas tardes a todas. Continuamos co noso programa de Escola de Familias Máis que un teito. Hoxe temos o privilexio de contar connosco para un tema tremendamente importante, como é o uso das TICs e a internet. Para iso contamos coa presenza de Patricia Gómez, que é unha rapaza psicóloga especialista e integrante da Unidade de Psicoloxía do consumidor e do usuario da USC. Creo que contamos con Patricia porque é a persona máis idónea para darnos información en un tema tanto de actualidade que ao mesmo tempo é tan desconocido para os pais como é o uso das tecnoloxías e das TICs para os nosos fillos. Eu creo que é un tema moi importante, ademais, que é moi significativo no escenario da vida, da formación da vida personal e laboral dos nosos xóvenes. Creo que é algo que temos que ter en conta, sobre todo os pais que xa non vivimos tan de cerca a relación das novas tecnoloxías. Creo que instruir os nosos xóvenes no uso correcto e responsable é unha labor tremendamente importante e ao mesmo tempo é unha labor tremendamente difícil, non? Entonces, como creo que a miña presentación ten que ser o máis corta posible para que a nosa profesional nos poida asesorar, creo que xa vou dar paso a ela, pero sin antes tamén quería agradecer unha vez máis a colaboración de todas as partes que forman parte de poder levar a cabo estas charlas e, ao mesmo tempo, recordarvos a todos que ao final da charla Patricia estará disposta a contestar as preguntas que nos fagan chegar e que lle poidamos transmitir para esclarecer un pouquiño máis o que é o tema que nos trae hoxe que temos hoxe por diante. Bueno, pois eu sin máis, Patricia, todo teu, vale? Pois moitísimas gracias, Carmen, e a toda a organización, tanto do Concello de Lalín como da Consellería de Educación. Moitas gracias por... Ui, agora... Estabades me escoitando? Sí, vale. Eu aí perdite un pouquiño, sí. Houbo aí, vale, pois nada. Retomamos nada, simplemente dicindo eso, que moitas gracias á organización, por suposto tamén agradecer os que estedes desde a casa e os que estedes desde a casa conectados. Sabemos que é unha tarde moi boa de sol, estábamoslo comentando antes, e é un bo competidor, así que doble mérito o estar aquí un venres á tarde compartindo con nós este ratiño. Eu, pola miña parte, intentarei que se nos pase polo menos o tempo rápido, que isto non sexa pesado, nin moito menos, que nos axude tamén a reflexionar, a pensar un pouquiño e a darnos conta seguramente de que moitas das cousas das que imos falar aquí non vos van sonar de novo, senón que vos ides dar conta de que tamén estades o día de moitas destas cousas, pero darlle outra pensada, non, ou outra volta. Para apoiar un pouquiño a miña presentación, vou compartir convosco unha presentación de PowerPoint. A ver, vamos a poñer desde o comezo. Aí. Vese ben, entendo? Sí. Perfecto, pois moitísimas gracias. E nada, damos comezo entón para compartir convosco un pouquiño diferentes pautas e perspectivas da educación e do educar no uso de internet e as TICs. Neste sentido, o primeiro que vos quería plasmar aquí é un pouco esta foto, con esta rapaza para preguntarvos ou saber un pouco do voso parecer, non? Que sentides cando falamos disto de internet, das novas tecnoloxías?
Pásavos un pouco como a foto, que nos quedamos cos ollos abertos, que non sabemos moi ben por onde veñen, non? Que cando nos estamos actualizando nunha cousa parece que xa comeza outra nova e entonces vamos aí a salto de mata e parece que non nos damos actualizado. Bueno, é verdade que é un mundo moi cambiante, entonces é algo creo que sentimos todos, incluso pois no oído profesional tamén moitas veces, non? Mais alá do acompañamento que fagamos cos nosos fillos e fillas, o sea que creo que é un sentimento común, pero bueno, aínda que ese primeiro sentimento común sexa así un pouco de que isto vai moi rápido, dicirvos que nós tamén temos estrategias, non, para non quedarnos moi descolgados, e animos a que as poñamos en práctica. Un poquinho por onde vai ir a miña reflexión de hoxe convosco é como a través de tres eixos. Por unha parte, invítovos a parar un pouquiño, porque creo que moitas veces estamos metidos na dinámica diaria, non? Que imos moitas veces en piloto automático, indo para diante, sin pararnos a pensar, sin pararnos a reflexionar, a observar, tomar ese tempo e ese espacio necesarios. E, creo que hoxe pode ser ese recunchiño para poder facelo en torno a este tema. Ademais de parar, tamén poderemos observar, non só parar e xa está, non? Sino ver que hai ao noso redor, ver que é o que están facendo os nosos fillos e fillas e por qué, comprendelo un pouquiño mellor, e tamén observarnos a nos mesmos. E por último, e a boa noticia, que xa vos adianto, é que hai cousas que podemos facer e ademais que se ten demostrado, non? A ciencia ten demostrado que aquilo que os pais e nais fan de cara a isto, a educación no uso responsable das TICs, pois ten os seus froitos, non? Entonces, un poquinho a través deses tres eixos imos camiñar hoxe. Traivos aquí máis fotos, un pouco para preguntarvos e para que vos preguntedes a vos mesmos, non? Que o que sentimos cando vemos pois fotos como estas, non? Aí vemos a 4 rapazas, todas co seu móvil aí de última xeración, incluso aquí algúns máis pequenos, cando se reúnen, non? Parece que o centro de atención siguen sendo os móviles e non eles, non as súas caras moitas veces, ou incluso cando imos pola rúa, pois parece que ata temos que ir esquivando en moitas ocasións, non? Os uns aos outros, que nos vemos aí no último momento, case. Non sei que pensades vos ou que sentides vos, pero nalgúnas ocasións, cando vemos isto, o que sentimos é un pouco como de rabia, non? Ou de lástima, ou de pena, ou de decir que están perdendo unha oportunidade moi boa para precisamente relacionarse e interaccionar de maneira directa, non? Mirándose os ollos, tocándose, rindo e vendo a cara dos uns e dos outros. Agora traivos tamén outro grupo de imaxes, un pouco para ver que é o que vos elicitan e que é o que vos provocan a vos. Neste caso, como vedes, pois temos aquí estas dúas imaxes. Xa os protagonistas pois teñen unha idade un pouquiño menor, non? Pero están acompañados de esa mesma tecnoloxía, non? Non sei que pensades vos ao respecto, pero é certo que internet cada vez pois participa da nosa vida dende o comezo e dende o comezo pois máis temperá, non? Parece que antes viñamos cunha barra de pan debaixo do brazo e agora vimos pois con unha tablet ou con un smartphone. Se vos fixades, a diferencia entre a primeira diapositiva e esta outra é un pouco que no segundo caso, eles toman a iniciativa, non, de empregar esas tecnoloxías, pero neste caso somos nós os que lles estamos proporcionando isto. Eu, a verdade, cando collín a primeira das fotografías, ao principio parecíame incluso pois un pouco exagerada, non? Pero o certo é que, hoxe en día xa está a orde do día, non? Este tipo de imaxes e de realidades. Entón, pararnos a reflexionar de cando lle proporcionamos ese contacto coa tecnoloxía, para que nos sirve, en que nos axuda, pero en que nos desaxuda tamén despois, non? Semella, por tanto, que internet cada vez forma parte máis do noso día a día e, ademais, con máis intensidade, non? Vímolo na pandemia, o boom das clases online, os webinars, que seguramente teredes tamén moitos de vos novos o traballo. Esta podería ser casi eu, non? Agora mesmo, aquí, pois, falando a través da pantalla con vos ou intentando facelo.
Tamén todas esas chats e quedadas, non, que facíamos a través da rede e incluso, bueno, os 2 nadais pasados que moitas das familias pois nos xuntamos de alguna maneira tamén a través das pantallas. O sea que cada vez é de maneira máis intensa e, bueno, facilita moitas cousas que de outra maneira serían imposible, non poderíamos facer. Nese sentido, animamos a darlle unha pensada de para que empregan internet os vosos fillos e fillas. Porque internet ten tantas posibilidades que, bueno, para que o están empregando eles realmente? Sería, eu creo, unha das primeiras preguntas que nos temos que facer. Bueno, cando nos imos precisamente a impartir obradoiros ou talleres a diferentes centros educativos, ellos plantexamos isto de para que empregan internet. O primeiro que nos comentan e que nos din é para relacionarse, non? Para coñecer xente nova, para relacionarme máis con aqueles que xa coñezo, pero, bueno, todo o trasfondo social está aí impregnando como a primeira parte. Despois, ademais disto, tamén poñen un grande fincapé no tema dos videoxogos. É dicir, hoxe en día os videoxogos son a primeira canle de entretenimento entre os máis novos e son unha fonte, bueno, inagotable, non, para evitar o aburrimento. Tamén se emprega moito para escoitar música en diferentes plataformas, en YouTube e demais. Tamén por aí din algo de coller algunha idea, non, para cando teñen que facer algún traballo ou enfrontarse a algunha tarefa escolar. Tamén como un vehículo para expresar as súas emocións, para demostrar o que están sentindo nese momento, non? Tanto sexa a través da palabra escrita, a través das fotografías, a través das fotos, é unha multicanle, non? Neste sentido. E por último, tamén para, relacionado co primeiro do que falábamos, non? Para crear, construir, manter e incluso finalizar as súas relacións e esas relacións afectivo-sexuais, non? Incluso máis alá das relacións puramente amistosas. Neste sentido, invítovos a pensar tamén se os vosos fillos e fillas están empregando xa as redes sociais, se é algo que xa fan, se é algo que tendes pensado que se van iniciar, como facelo, se están empregando WhatsApp, Telegram, bueno, como vai isto? No caso de que empreguen as redes sociais, seguramente, non, unha das que máis empreguen sexa TikTok e Instagram, son as dúas máis empregadas hoxe en día entre os nosos mozos e mozas, e tamén WhatsApp e Telegram como unha plataforma, non, para estar en contacto en todo momento. E antes de comezar a desgranar un pouquiño que é o que lles aporta, non, todo isto a eles, e tratar de comprendelos o porqué lles xenera esa conexión, non, coa rede, vou poñer un pequeniño vídeo que é o tráiler dun documental que está en Netflix agora mesmo, xa leva uns meses desde o 2020 colgado. Chámase El dilema de las redes sociales, non sei se o mellor algún de vos xa tivo oportunidade de velo, pero, bueno, danos un pouco unha visión da outra parte, non, dos que están detrás da tecnoloxía. Ímolo ver e comentámoslo agora. When you go to Google and type in climate change is, you're going to see different results depending on where you live and the particular things that Google knows about your interests. That's not by accident, that's a design technique. What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked. Every single action you take is carefully monitored and recorded. A lot of people think Google's just a search box and Facebook's just a place to see what my friends are doing. What they don't realize is there's entire teams of engineers whose job is to use your psychology against you. I was the co-inventor of the Facebook like button. I was the president of Pinterest, Google, Twitter, Instagram. There were meaningful changes happening around the world because of these platforms. I think we were naive about the flip side of that coin. We get rewarded by hearts, likes, thumbs up, and we conflate that with value and we conflate it with truth. A whole generation is more anxious, more depressed. I always felt like fundamentally it was a force for good. I don't know if I feel that way anymore. Facebook discovered that they were able to affect real-world behavior and emotions without ever triggering the user's awareness. They are completely clueless.
Fake news spreads 6 times faster than true news. We're being bombarded with rumors. If everyone's entitled to their own facts, there's really no need for people to come together. In fact, there's really no need for people to interact. We have less control over who we are and what we really believe. If you want to control the population of your country, there has never been a tool as effective as Facebook. We built these things and we have a responsibility to change it. The intention could be, how do we make the world better? If technology creates mass chaos, loneliness, more polarization, more election hacking, more inability to focus on the real issues, we're toast. This is checkmate on humanity. Bueno, por que de compartir convosco este pequeniño vídeo? É porque creo que, antes de nada, é interesante saber, ser conscientes e coñecer que todo isto que nos bombardea, non? As redes sociais, todo o que ten que ver coa rede, os nosos fillos e fillas gústalles moito e están moi implicados nisto porque detrás hai moita xente que está traballando para que isto sexa así, non? Para que cada vez sexa máis atractivo, para que queiramos pasar moitas horas online, para que cedamos os nosos datos de bo gusto a cambio de poder empregar según que plataformas. Entón, todo isto ten un forte componente económico. Creo que non é bo que sexamos inocentes, non, nese sentido, sino que saibamos que hai un negocio moi rentable detrás. E isto pode, ao principio, resultar raro, non? Ou incluso contradictorio, porque nós non pagamos nada por empregar Facebook, non pagamos nada por empregar Instagram, e, sin embargo, por exemplo, realmente o que estamos pagando é toda a nosa información, non? Quizás nós como persoas individuais non temos un valor, non somos persoas especialmente importantes, non? Pero sí que somos importantes a nivel de Big Data, non? Dos grandes números, de saber, de perfilar a publicidade que nos van enviar, de coñecer cales son os nosos gustos, de tratar de conseguir que cada vez estemos máis implicados online. Ser conscientes disto é unha realidade porque, bueno, as 5 empresas máis grandes do mundo por capitalización bursátil xa levan varios meses e varios anos, non? Que a tendencia vai así, pero, por exemplo, nestes últimos tempos, estes son datos de febreiro deste 2022, se miramos cales son esas 5 empresas máis grandes do mundo, polo que é o seu valor en bolsa, non? Atopamos que 4 desas 5 teñen que ver con o mundo tecnolóxico. En primeiro lugar, Apple, despois estaría Microsoft, temos por aí no terceiro lugar unha empresa relacionada co sector enerxético, non? Que agora tamén está moi en auxe, pero xa no cuarto lugar outra vez Alphabet, que é a empresa matriz de Google, e en quinto lugar está Amazon. Por tanto, como vedes, hai unha importante componente económico en todo isto que creo que é importante que teñamos en conta. E a par que sabemos iso, que hai moita xente detrás traballando para conseguir que cada vez estemos aí máis implicados, por outra parte, vemos noticias como estas, non sei se vos a lerades ou vos sona de escoitar algo así, pero, bueno, xa dende hai varios anos, de cando en vez, hai algunha nova, non? Na que se fala de que os gurús digitais, de aquelas persoas que están detrás das grandes empresas relacionadas coa tecnoloxía, sen embargo, crían os seus fillos sen pantallas, non? Que buscan centros educativos nos que se prime outro tipo de pedagogías nas que precisamente as pantallas non estén presentes. Tamén aquí temos outro exemplo, non? Que fillos de executivos tanto de Google, Yahoo, Microsoft e demais estudian sin wifi, sin ordenadores, sen tecnoloxía. Está incluso máis recente, non? Na que nos contan que as élites precisamente buscan eses colexios que estean sen pantallas. E parece que aquí tamén un pouco unha fenda en canto a clase social, non? E en canto ao noso nivel económico. Por unha parte, aquelas persoas que teñen menos recursos moitas veces están preocupados pola brecha digital, non? Por si o meu fillo ou a miña filla se quedará atrás neste mundo que parece cada vez inevitablemente máis tecnolóxico, mentres que as élites precisamente apostan por unha vida na que non depender tanto dos aparatos tecnolóxicos. Así que, nese sentido, trasladados aquí, xa, a primeira das mensaxes, que é que os publicistas saben moi ben isto, non? Que moitos pais e nais tememos moitas veces que os nosos fillos poidan quedarse atrás no uso desas tecnoloxías, pero isto non é así, non? E xa o dicía,
no 2016 a Academia Americana de Pediatría nun pequeno informe que redactou para tratar de axudar os pais e nais en todo isto de como enfrontarse ás tecnoloxías. Por tanto, eso diría que é o primeiro mensaxe, non sentirnos presionados a introducilos no mundo tecnolóxico axiña, porque o uso dos medios digitais é moi intuitivo. Moitas veces parecenos que eles son superlistos, non? Que xa saben manexalo todo, pero o que sucede é que realmente é moi sinxelo. Entón, se un rapaz tarda un poquinho máis en estar familiarizado con iso, simplemente a curva de aprendizaxe será máis rápida e acabará tendo o mesmo nivel que aqueles rapaces que levan máis tempo empregando en pouco tempo, porque realmente está feito para que sexa moi fácil de empregar, vale? Non é que os nosos nenos e nenas hoxe en día sexan moitísimo máis listos do que éramos nós no seu momento, sino que isto é realmente sinxelo. Ademais, tamén é importante ter en conta que cada vez que introducimos a moi temperá idade o tema dos móviles e as pantallas, o que estamos tendo é un custo de oportunidade, é dicir, que deixan de facer outras cousas, non? Por exemplo, tamén xa se sabe que aqueles rapaces que comezan moi pronto con isto convírtense en máis sedentarios, en pouco curiosos, non lles gusta tanto descubrir o mundo en 3D, non? Máis alá daquilo que é visual e táctil, que é o que nos proporciona as pantallas, pero o mundo sensorial vai moito máis alá, non? Así que tamén ter en conta isto, saber que tamén isto está afectando incluso a cantidade de xogo, non? O xogo convencional que adican os nosos nenos e nenas. Xa se fala de que, aos 8 anos, por exemplo, só 3 de cada 10 nenos pasan máis de 4 horas semanais xogando con xoguetes. Como vedes, o mellor se o comparades co tempo que vos pasabades a esa idade, non? Xogando con xoguetes tradicionais ou máis convencionais, o tempo é moi reducido, porque se está pasando a un ocio máis ben centrado nas pantallas. E iso ten o seu perigo, non? Porque hai o custo de oportunidade que dicíamos, temos 24 horas ao día e non somos capaces de facelo todo, non? Seguramente a vos mesmos vos pasa isto, temos que decidir, temos que priorizar, e ademais, entre os nenos e nenas hai certos períodos críticos tamén, non? Nese sentido. É dicir, hai momentos nos que precisamente priorizar unha aprendizaxe fronte a outro, unhas experiencias fronte a outras, vai facer que despois sexa máis fácil desenvolver certas capacidades ou habilidades na súa vida, máis adiante, cando sexan adolescentes ou adultos, ou que sexa máis dificultoso. Neste sentido, traemos un pequeno vídeo que, pareceu moi duro, pero moi ilustrativo, non? De isto que vos quería trasladar. Mejor. Non sei se o mellor virades esta nova, saiu este ano e, é unha osa, eu a verdade cando vin quedeime moi impactada, non? Que leva 20 anos nun zoo, por tanto nunha xaula moi pequeniña, pero este vídeo, en principio, recorteino, era máis longo, non? Pero é 6 anos despois de que ela xa estea en liberdade, non? O sea que non é que este recén chegado ao terreo, non? A esa nova realidade, senón que pasaron 6 anos e aínda así segue camiñando en círculos, non? Porque hai algunhas experiencias e algunhas cuestións que, unha vez que se instalan, despois é moito máis difícil desaprender, non? De aí a importancia un pouco da prevención. Tamén ter en conta que o emprego das pantallas pode facer, sobre todo se é a moi temperá a idade, que o funcionamento dos nosos rapaces e rapaces sexa peor. En que sentido? Pois tense visto, por exemplo, que pode ser peor a nivel do control de impulsos, a nivel da autorregulación, é dicir, como son capaces de xestionar as súas propias emocións, da flexibilidade mental, se son capaces de, aceptar novos escenarios que non eran aquilo no que eles tiñan postos as expectativas, non? A capacidade para entender os pensamentos e os sentimentos de outras persoas, tamén a empatía, a capacidade de empatía, pois todo isto, ese desenvolvemento vese dificultado, non? Ou vese retardado si empregamos un gran número de horas e se os contidos, ademais, non son de alta calidade. Tamén outra
A outro aspecto o que moitas veces pode afectar isto é o sono precisamente dos rapaces, non? De feito, moitas veces no cole, non? Na escola, o primeiro lugar onde ven isto, porque precisamente os rapaces pois van moi cansados, trasnocharon toda a noite e agora non son capaces de poder seguir a clase, non? De poder aprender precisamente. E tense visto que efectivamente si os rapaces pois durmen coas pantallas na súa habitación, si están expostos un gran número de horas e sobre todo cercanos á noite e demais, pois fai que iso repercuta por unha parte en menos horas de sono e tamén en peor calidade do sono. É algo que tamén afecta e que tamén temos que ter en conta non só é a cantidade, non? A cantidade de tempo que pasan os nosos rapaces e rapazas nas redes, sino tamén que están facendo nese tempo que están online. Neste sentido, por exemplo, tense sabido e tense visto que no uso das redes sociais hai un pouco como unha relación cos síntomas depresivos, por exemplo. É dicir, aqueles rapaces que o empregan moi pouco, sobre todo os adolescentes que empregan moi pouco a rede e aqueles que o empregan máis, que o empregan moito, de maneira moi intensiva, está máis relacionado con síntomas depresivos, mentre que aqueles que o empregan dunha maneira moderada está relacionado con un maior equilibrio. Tamén se fala de para que se empregan as redes sociais. Se o utilizo como un lugar onde eu me comparo cos demais, onde estou vendo todo aquilo que eles teñen, o mellor e eu non, se o fago sobre todo para compararme pois en moitas ocasións con ideais que son difíciles de alcanzar, non? E que están retocados por miles de filtros, pois aínda moito máis. E toda esta realidade, pois a cantos rapaces e rapazas afecta hoxe en día? Se vemos os últimos datos, non vos quero marear con moitos datos, só traio aquí unha pincelada, pero o Eurostat falanos de que a nivel de adolescentes europeos falaríamos de un 95% de rapaces e rapazas que se conectan a internet de maneira diaria. E complementariamente a esta información, o INE publica todos os anos unha enquisa sobre o equipamento e uso de tecnoloxías na información e comunicación nos fogares, falanos de que o 65,5% dos nenos de entre 10 e 15 anos e o 72,2% das nenas desta idade dispoñen xa de teléfono móvil. Por tanto, estamos falando dunha realidade que está ampliamente difundida. Tamén vos traio aquí un pequeniño resumo de algúns datos deste informe de UNICEF que se fixo en colaboración precisamente coa Unidade de Psicoloxía de Consumidor e Usuario da que formou parte, e aí víamos precisamente que entre os rapaces de 12 a 18 anos, pois a idade media do primeiro móvil está en 10,96 anos, é dicir, 11 anos, non? Xa na primaria é a idade media. Cando falamos de idade media, vou recordar que a mitade dos rapaces máis ou menos estaría por baixo e a outra metade estaría por riba. Por tanto, ser conscientes de que a cada vez máis, cada vez que imos facendo ondanadas de estudios, nos levamos estudiando isto dende o 2012, pois a idade media na que os rapaces e as rapaces teñen o primeiro móvil vai descendendo, vai baixando. Ademais, o 98% deles dispoñen de wifi na casa, o 94,8% teñen móvil con conexión a internet, e o 90,8% conectanse todos ou case todos os días. Por tanto, é algo que está no seu día a día, presente, e que vai a máis. E neste estar presente, fainos pensar que fan aí todo o día, que está pasando, porque parece que se están perdendo a vida real moitas veces. Non sei se vos aquí nos puxéramos nesta vicisitude de decidir se hai vida virtual versus a vida real, en que grupo, en que equipo os iríades, se para os primeiros ou para os segundos, pero sí que vos teño que dicir que dende o seu punto de vista, dende o punto de vista dos adolescentes e das adolescentes, dos nenos e nenas, non é tanto así, non hai esa diferencia, non hai esa polarización de mundos, sino que precisamente o seu mundo é a suma dos dous mundos. A interacción, precisamente o feito de o que sucede na rede afecta a miña vida fora da rede e, por suposto, o que fago no meu día a día ten o seu reflexo tamén na rede. Por tanto, é moi difícil para eles entender e separar eses dous mundos nos que nós, que sí que vivimos, eses inicios, sí que o vemos máis claro, pero para eles non é así. De feito, eu diría que simplemente a internet é outro contexto para ser,
para ser eles mesmos. Outro contexto, igual que un contexto para ser é a escola, outro contexto para ser é a nosa familia nuclear, outro contexto para ser pode ser esa familia máis extensa de avós, tíos, sobrinhos, primos, curmáns e demais, ou outro contexto para poder ser, non? Para ser como persoas, se eu pertenezco a un equipo de fútbol ou formo parte de algunha asociación ou demais. Neste sentido, darnos conta diso, que Internet proporciona outro lugar onde ser. É outro lugar onde ser, onde precisamente eu volco quen eu son, non? No caso dos adolescentes, creo que é importante que teñamos en conta que estamos falando dun momento no que a importancia do grupo de pares está medrando cada vez máis, comezan as primeiras relacións afectivo-sexuais, existe tamén moito conflicto, non? Entre as familias, parece que antes nos entendíamos ben, que falábamos como o mismo galego, non? Ou polo menos que nos entendíamos, pero agora parece incluso a veces que non falamos nin o mismo idioma. É un momento tamén no que experimentar moito, no que experimentar a todos os niveis, tanto coa nosa apariencia física, que é unha maneira tamén de reflectir quen somos, con aquilo que quero facer, que quero coñecer e que quero probar, non? En todos eses aspectos, aí está o adolescente con todo o seu potencial. E con este potencial tamén chegan a un punto no que se lle chama o paradoxo da saúde. Non sei se coitastes algunha vez falar diso, pero chámaselle así porque precisamente temos a uns adolescentes que a nivel de saúde física teñen unha saúde física envidiable, non? Apenas están enfermos, teñen moita enerxía, son capaces de facer moitas cousas, pero por outra parte tamén é un momento no que hai un pico con respecto a unha grande exposición a situacións de risco, non? Sobre todo se o pensamos e o comparamos con etapas previas, como a infancia, ou etapas posteriores como a adultez. Entón, temos aí estes adolescentes, non? Cheos de esta vida, e neste sentido, anímovos a pensar neses adolescentes, na súa cabeza, e en que hai na cabeza dun adolescente, non? Se vos tendes algún na vosa casa, moitas veces vos teredes feito esta pregunta, seguramente, eu animos a que fagamos aí como un zoom, non? Se puderamos abrir aí e ver, pararnos a pensar como será esa cabeza, non? Que está pasando por aí, que a todo meter? Como vos la imaginades? Bueno, hoxe non vos teño aquí enfrente, non podo ver as vosas caras e saber as vosas respostas agora mesmo, pero habitualmente, falase de unha explosión, non? Eu traeos aquí un pouco o que eu creo máis ou menos que sería un cerebro adolescente. Como vedes, moita cor, non? Moita vibración, hai música, hai son, é totalmente vibrante. Hai unha parte moi importante dedicada á música, esa parte en vermello, non? Os amigos, a moda, a min mesmo, que é moi importante. Tamén outra parte dedicada ao sexo, ás drogas, ao alcohol, a esa presión de grupo, todos eses comportamentos de risco. Unha parte por aí abaixo tamén de rebelión, non? Na que nos temos que rebelar un pouco fronte ao establecido, fronte aos adultos, tratar de puxar eses marcos a veces que nos puxeron na infancia e ir conquistando certos territorios. E, bueno, algunha parte tamén por aí para o futuro, para o posible traballo e demais, non? Se pensamos nun cerebro así dos adolescentes, non podemos esquecer tamén que moitas veces os que están ao mando, non? Son precisamente estas, as emocións. Non sei se vistes esta película, Inside Out, pero, bueno, trata sobre unha rapaza na que vemos como pasa por unha situación así un pouco crítica e como, según quen este ao mando, non? Aquí vemos representada o enfado ou a ira, o noxo, a felicidade, tamén o medo e, por último, a tristeza. Según quen sea, quen está ao mando, vemos como esa rapaza vai reaccionando, non? O que sucede ao seu arredor. E isto pasa tamén nos nosos adolescentes, non? Que según quen este ao mando nese momento, as reaccións serán dun xeito ou do outro. E isto é así porque sabemos, dende a ciencia, que o cerebro adolescente é distinto do cerebro adulto. Xa non só distinto a nivel de maduración e dunha maneira, digamos, equitativa en todo o cerebro, sino que o cerebro vai madurando de maneiras distintas. De feito, vai madurando dende atrás cara adiante.
E precisamente esta rexión, o córtex prefrontal, é o último que termina por madurar. Precisamente nesta parte é o lugar onde se refuxia o sentidiño, non? O pensar as cousas 2 veces antes de facela, o madurar, o razonamento un pouco. E, bueno, as investigacións din que máis ou menos a media xeral é que esa rexión acabe de estar madura aos 25 anos. Así que, bueno, transmitemos un pouco de paciencia neste sentido, vale? Porque moitas veces non é que pois non queiran reflexionar ou pensar as cousas, sino que precisamente pois non poden porque o seu cerebro aínda non está tan desenvolvido como o dun adulto para poder facer iso. E, ademais, isto combínase con que esa parte está pouco desenvolvida, pero hai outras partes que están perfectamente desenvoltas, non? E, por tanto, hai un desbalance. Estamos falando de rexións, por exemplo, a amígdala, que están relacionadas co sistema emocional. Por tanto, sería algo así como ter uns adolescentes que son pois un Opel Corsa en sentidiño, pero son un auténtico Ferrari en emocións. Vale? Entonces, bueno, con esta idea entender un pouco cales son moitas veces as súas actitudes ou as súas accións. Ademais, tamén se sabe que o cerebro adolescente reacciona de maneira distinta a según que estímulos, fronte á comparativa con un cerebro adulto. Por exemplo, neste sentido, son máis susceptibles aos efectos do alcohol, de aí que sempre se traballe para tratar de retrasar o máis posible a idade de inicio destes consumos, tamén a privación de sono, necesitan dormir, e tamén a sobrecarga sensorial. Por tanto, isto ao menos explica o porqué dunha maneira pois natural e incluso biolóxica se sinten máis atraídos polas pantallas, non? Porque precisamente esa sobrecarga sensorial, ese estímulos auditivos, de movimento, de cor, non? Sempre están pasando cousas a través dunha pantalla, consiguen captar a emoción, a atención, non? De todos, pero sobre todo a dos adolescentes. E, ademais, xa as investigacións teñen demostrado que precisamente o que sucede nas redes sociais, por exemplo, é algo que ten afectación no noso cerebro. Este foi unha investigación que fixeron en Alemania, na cal a diferentes participantes lle puñan un gorro con diferentes electrodos no seu cerebro para captar que cales eran as partes do seu cerebro que se iban activando según as tarefas que facían. Unha desas tarefas era precisamente escribir algún post ou subir algunha foto ás súas redes sociais, a Facebook neste sentido. E despois rexistraban que sucedía cando esas persoas recibían os me gustas. Bueno, o que pasaba é que precisamente o seu cerebro reaccionaba da mesma maneira que reaccionamos ao feito de beber cando temos sede, ou ao feito de comer cando temos fame, ou incluso no campo sexual, non? É dicir, o circuito de recompensa estaba aí activado. Por tanto, os me gustas son verdadeiras como palmadiñas na espalda, non? Que nos dan e que efectivamente teñen o seu correlato fisiolóxico tamén. Neste sentido, se nos paramos a pensar que tanto lles gusta, non? Desto que sucede a través das redes sociais, por que están aí todo o día, bueno, o primeiro que podemos ver a simple vista é que hai unha comunicación instantánea as 24 horas, non? Con quen eles queiran, non fai falta que sexa pois con papá ou mamá que están aquí sentados comigo no sofá, sino que podo estar en contacto con quen eu queira. Ademais, hai unha certa tamén estrategia comunicativa, non? Que pode axudar a que o mellor eu atenúe ou potencie certos elementos, pois se eu son unha persoa especialmente tímida, por exemplo, e me costa as relacións sociais cos demais, a través das pantallas terei unha plataforma moi boa para que isto non se me note, non? Ou se me sudan as mans, ou se me poño pois moi roxo cando falo, todo isto é algo que a pantalla atenúa e que me permite demostrar pois o mellor de min mesmo. Tamén hai unha certa estrategia comunicativa moitas veces, non? De cara a, pois agora voulle contestar, agora vou esperar, porque a mí tamén me fixo esperar un pouco cando eu lle escribín. Entón, bueno, todo isto potencia e fai que esteamos moito máis pendientes, non? Do que ali sucede. Ademais, as redes sociais tense visto que é un vehículo de creación da propia identidade, é unha maneira de expresarnos, non? É algo así como un escaparate onde nos damos a coñecer. Se pensades precisamente nos escaparates, por exemplo, das tendas físicas, non? O que adoitan poñer, pois, nunha tenda de roupa, por exemplo, no escaparate, é precisamente aqueles modelos ou combinacións ou aquelas pantalóns ou camisetas ou faldas ou vestidos que teñan pois, un estampado que estea pois, máis de moda ou que sexa máis chamativo. Vamos, un reclamo, non? Para conseguir que nos entremos na tenda.
Despois o mellor entrou na tenda e, bueno, pues tampouco había nada que me gustara especialmente, non? Pero ese reclamo conseguímolo. E as redes sociais tamén nos dan un pouco esa oportunidade, non? Ese conseguir que os demais se interesen por nós, poñer o mellor, non? De nós nese escaparate, conseguir que os demais queiran entrar, queiran coñecer máis de nós e queiran formar parte do noso mundo tamén. Ademais, como vimos, como explicábamos antes, as redes sociais dan un reforzo inmediato, non? Todos eses likes, os comentarios que se xeran a través das fotos que eu poño, agora os stories, non? Que ademais só duran 24 horas, por tanto teño que estar bastante atento porque senón eso pasa e despois xa non podo estar ao tanto de que sucedeu, os directs, que tamén fan isto. E ademais as redes sociais, non sei se o notades, pero están nun constante cambio, non? Os cambios van sendo sutiles para que a xente non lle coste moito, non? Eses cambios, pero sí que cada vez pois os challenges son diferentes, os filtros que empregamos ou que están de moda son distintos, os reels que están de moda son distintos, e pensamos dunha semana a outra, incluso casi parece que quedan no olvido, non? As coreografías que se fan en TikTok tamén. Por tanto, ese constante cambio fai que eu non me aburra, non? E que consiguen que eu queira seguir aí. É un campo tamén de interacción moi importante, como comentamos, a participación, a colaboración, a cocreación de contidos fai que eu queira estar aí, non? Ese carácter grupal fai que se reforce, se cohesione e se magnifique todo o que ali sucede e, ademais, é unha plataforma para poder consumir os contidos que eu queira, pero tamén para poder crealos, non? Por tanto, ten esa doble vertente que a fai moito máis atractiva. Entendendo todo isto, bueno, aquí traio-vos esta pirámide, é unha pirámide de Maslow, que é un autor, bueno, en psicología estúdase habitualmente para cando queremos falar das necesidades humanas. En este sentido, Maslow decía que había unhas necesidades fisiolóxicas do ser humano, que son as que están na base, non? Pois comer, beber, dormir, e cando esas necesidades xa están cubertas, o ser humano busca satisfacer outras necesidades que serían as do seguinte nivel, as de seguridade, pois ter unha casa onde vivir, ter un traballo pois, o máis estable posible. Na seguinte estarían as necesidades sociais, é dicir, esas necesidades de formar parte de un grupo, de sentirme querido. Mais arriba, se estas tamén están cubertas, as persoas temos necesidades de estima, non? De sentirnos precisamente apreciados polos demais e tamén por nos mesmos. E, por último, a autorrealización. Bueno, se nos pensamos nas necesidades de hoxe en día dos nosos adolescentes, o mellor poderíamos pensar en que temos que actualizar esa pirámide de Maslow, non? E facelo, por exemplo, con esa pirámide que tendes aí á dereita. Xa vedes que en clave de humor, non? Pero, bueno, parece que é moi importante a batería, non? Que sempre estamos cun ollo posto en canta batería nos queda, a wifi, que en moitas ocasións parece que nos piden incluso casi o código ou a clave antes de darnos os bons días, non? Os boas tardes, cando alguén chega a nosa casa, por exemplo, os megas que nos quedan para poder empregar, os likes que temos, e despois de todo iso, non? Cando todo iso está satisfeito, entonces, pois sí que nos poderíamos preocupar xa das fisiolóxicas, seguridade, afiliación e demais. Bueno, todo isto para facervos reflexionar e ver que precisamente é tan importante todo isto porque conecta coas necesidades que teñen os adolescentes. E tanto é así que en moitas ocasións, cando lle poñemos precisamente esta ilustración nas clases, e lles plantaxamos este dilema, non? Que farían se foran ese náufrago aí no medio do deserto, dunha illa deserta? Que farían, non? Irían cara onde hai internet, irían cara onde hai auga. Tamén é algo que plantexo habitualmente cando estamos con familias, por exemplo, e non sei que estades pensando vos, en que bando vos situairades, pero ao comezo, hai anos, como que isto, os pais e as nais decían claramente que iban onde houbera auga, non? Agora cada vez máis vos unides o equipo dos rapaces e das rapazas que din que imos ir a onde hai internet para ver onde hai auga, non? Non me vou poñer a camiñar así, sen rumbo, sen saber onde está a auga, porque me vou acabar cansando e non me vai levar a ninguna parte. Por tanto, ir primeiro a internet para así poder saber a onde me teño que dirixir ou incluso pedir, non? Que me atraian a ubicación onde estou.
Por tanto, facendo un pouco de compendio final de todo isto, de que é o que lles aporta internet e as redes sociais especialmente os nosos mozos e mozas, pois é unha fonte inesgotable de entretemento, aquí o aburrimento non ten cabida, é un escudo protector e desinhibidor que facilita as miñas relacións sociais, fai que teña uns lazos emocionais co grupo moito máis potentes, un sentimento de pertenza precisamente, ao mellor incluso se vos pensades vos mesmos nos vosos grupos de WhatsApp, non? Que tendes, pois aí temos o sentimento de pertenza, non? Eses grupos de WhatsApp din quen eu son, a onde pertenzo, pois se hai, temos un grupo, pois por exemplo, da nosa familia, non? Os pais, os fillos, os avós, si ao mellor teño un grupo pois da miña clase, se teño o grupo pois do equipo de patinaxe ao que pertenzo, o grupo de os meus curmáns, eses amigos que teño no verán na aldea pero que habitualmente non vexo, de aqueles amigos que fixen nun campamento, bueno, todo eso axuda, non? E cohesiona quen eu son. Tamén, por suposto, é un surtidor emocional de cara á autoestima, non? Axuda a que eu me queira a través do que os demais din de min, porque é moi importante a visión do outro, sobre todo na adolescencia. É un marcador moitas veces tamén de popularidade e de status, non? Ver cantos amigos teñen é unha maneira tamén de poder comprobalo, e o recoñecemento grupal, non? Porque precisamente eso, somos a través dos demais. Tanto é así que neste informe do que vos falaba, de UNICEF, cando se lle preguntaba aos rapaces e rapazas que sinten en internet, non? A través dos seus, coñecer un poquinho as súas emocións e os seus sentimentos, se vedes aí, sobre todo, os sentimentos que máis están relacionados coas redes son sentimentos positivos, non? A alegría, sentín tranquilidade, sentín relaxación, sentín placer, diversión, apoio, enerxía, euforia, subidón. Por tanto, quen non vai querer estar aí, non? Nun lugar no que eu me sinto ben. Se eu me sinto ben, vou querer repetir aí. E ademais isto combínose coa outra parte, e é que pasa cando non están aí? Bueno, xa hai varias investigacións que apuntan, por exemplo, esta, 7 de cada 10 alumnos españois de 15 anos confesan sentirse realmente mal se non teñen internet. Xa non é só que se sintan ben cando están, sino que cando non están, síntense realmente mal. Realmente este é un mecanismo que está detrás, por exemplo, e que cohesiona algunhas das adiccións, non? Que comezan con algo que nos gusta e que nos produce placer e, por tanto, eu repito, tendo a repetir esa conducta porque me resulta placenteira, pero que eso despois acaba convertíndose en que se non estou aí, síntome mal. Xa non quero ir tanto por sentirme ben, sino teño que estar aí porque senón sentiríame mal, non? Neste sentido tamén, por exemplo, outra nova para reflexionar, os xóvenes síntense incompletos en internet e as redes sociais e pensan que é o lugar onde deben estar, porque todo pasa nas redes. Que significa isto? Estamos falando precisamente dun fenómeno que se coñece como fear of missing out. Son unhas siglas en inglés que significa o medo a quedarme fora. Ese medo a quedarme fora sería este medo, non? Deste pingüín que chega á clase, por exemplo, e despois de pasar pois unhas horas á tarde sin ter visto pois nada das redes sociais e demais, pois non saben o mellor de que están falando os seus compañeros, non? Ese medo a que se eu non me conecto, se eu non estou conectada, non vou poder estar aí. Bueno, e despois de esta parte así, non, de parar, de ver, de observar o que eles fan, tamén vos invito a que nos observemos un poquinho máis por dentro, non? A que nos paremos a pensar se estas imaxes, por exemplo, nos resultan familiares, non? Que moitas veces estamos pois como no mesmo espacio cos nosos fillos e fillas, pero en moitas ocasións pois a nosa atención precisamente non está neles, non? Que sucede cando isto é así? Bueno, pois unha das cousas que están alertando, non, un pouco diferentes investigacións tamén é que precisamente a adicción dos pais aos smartphones ou, bueno, á rede ou pasar moito tempo, non, de maneira intensiva tamén ten unha repercusión nos seus fillos. A este respecto imos ver un pequeniño vídeo que nos fala un pouco de maneira hiperbólica, non, pero para axudarnos a reflexionar. Guillermo, hijo.
¿Habéis visto a Guille? ¿Has visto a Guille? Guille está en la universidad. Bueno, neste sentido, decirvos que si vos interesan ese tipo de vídeos así, pildoriñas pequenas para facernos un pouco reflexionar o mundo adulto, non? Sobre como nos estamos relacionando coas pantallas e o impacto que iso ten na nosa familia tamén, precisamente con esta campaña de por un uso lote la tecnología de Orange, en YouTube, por exemplo, podedes atopar moitos vídeos que nos axudan un pouco a ser máis críticos tamén connosco mismos, non? Este vídeo, por suposto, levado ao extremo, non? Pero con isto quería vos invitar un pouquiño a pensar e a reflexionar en que facemos nós como pais e nais a este respecto, que pensedes cal é a influencia que credes que podemos exercer, non? Neste ámbito, en que consiste o noso exemplo precisamente, e se é o noso cometido ou non educar neste senso. Bueno, sobre todo, con respecto á última das preguntas, imagino que entendedes que sí, de feito por iso estaredes hoxe aquí, non? Porque nos sentimos implicados. A escola tamén ten unha parte moi importante nisto, pero non podemos esquecer pois esa parte de todos os días, non? Na casa, e ademais que temos unha ferramenta superútil e moi potente, que é o exemplo. O exemplo dentro das familias é o motor, non? A maneira na que podedes influenciar nos vosos fillos e fillas en todos os ámbitos e campos da vida, non? E tamén a través de como eles se poden enfrontar a este universo digital, non? Neste sentido, animamos tamén a pensar pois como vos comportades vos mesmos a través das redes sociais, non? Se as empregades moito, se as empregades pouco, se as criticamos, se as empregamos pois tamén para dar a coñecer cousas que nos gustan ou mostrarnos como somos, como afectan tamén as nosas emocións ou o noso comportamento na rede, pois estamos iguais ou facemos o mesmo tipo de comentarios se temos un bo día ou un mal día, ou que sucede se nos din algo a través das redes sociais que non nos gustou, como solucionamos eses conflictos que xurden, porque non esquezamos que é outra canle, non? Outro lugar onde ser e, por tanto, tamén aparecerán eses conflictos. Se comparto eu cos meus fillos e fillas o como eu o fago, porque iso sería precisamente algo moi importante, non? Xa non só ensinarlles a través da palabra, non? Do como deberían facer eles, senón pois explicarlles nalgúns momentos pois como nos enfrontamos nós a iso que sucedeu, non? Explicando en maior ou menor profundidade según a idade e según o tipo de conflicto, pero sí que pode axudar en moito o que eles vexan tamén como nós nos enfrontamos a este día a día. Bueno, hasta aquí un pouquiño repaso para ver que é o que lles aporta, non? Cales son todos eses beneficios da rede, que son moitos, pero tamén temos que ser conscientes de que hai certos riscos, non? A través da rede. Cando falamos disto, pois podemos pensar nunha posible adicción á internet, en que hai unha certa perda de privacidade, non? A través de todo isto, que pode haber un acceso pois máis temperá a contidos que non son axeitados para a súa idade, tamén o fenómeno do ciberacoso, a cosificación de todos, pero especialmente, bueno, das rapazas neste sentido, o sexting e a sextorsión, o envío de pois imaxes de un mesmo eróticas ou sexuais a outra persoa e que despois isto poida acabar en chantaxes, en humillacións, en difundir este tipo de imaxes, conversas ou vídeos, que se pode empregar tamén como unha ferramenta de control, ou o uso, máis ben abuso, dos videoxogos, non? Bueno, non podemos abordar todos estes riscos, non? Senón estaríamos aquí longo e tendido, pero tamén as apostas online. Pero quería trasladarvos aquí uns pequenos detalles e pinceladas sobre estas adiccións comportamentais, non? O que sí se sabe que hoxe en día pode crear adicción. Bueno, hoxe en día nos manuais diagnósticos xa está recoñecido como tal, por unha parte, as apostas, non? Tanto no mundo físico, digamos, como no mundo online, xa se sabe que o xogo patolóxico está aí e que os nosos nenos e nenas tamén poden acabar sufrindo.
Últimamente, tamén nas últimas versións, tanto do DSM, que é o Manual Diagnóstico de Estados Unidos, como a CIE 11, que é o manual feito pola OMS, pola Organización Mundial da Saúde, tamén xa incorporan o trastorno por abuso de videoxogos, porque tamén se ten visto que as pautas serían pois moi parecidas a calquera outra adicción, non? O sea, que sí que poden chegar a crear adicción. Con respecto a internet no seu conxunto, está reservado aí nunha pequena categoría na que se fala de que é unha entidade diagnóstica que necesita de máis investigación para chegar a decidir e a dicir, non, se isto pode realmente supoñer unha adicción ou non. Bueno, supoña ou non supoña, co que sí que hai un amplio consenso é que o seu uso pode chegar a ser problemático, non? A crear problemas e dificultades entre os rapaces e rapazas. Para facernos unha idea de a cantos rapaces pode afectar isto, neste estudio do que vos falaba de UNICEF, pois en España máis ou menos o 33% dos rapaces e rapazas estarían en risco de uso problemático. Con respecto aos videoxogos, unha posibilidade de adicción habería nun 3,1%, sendo sobre todo entre os rapaces que chega casi a un 5% o porcentaxe maior, e tamén con respecto ao xogo patolóxico, as apostas, pois tamén hai un pequeno porcentaxe, un 0,5%, non, de rapaces e rapazas que estarían tendo problemas de adicción a este nivel. O sea que, como vedes, isto sucede, está sucedendo e, por tanto, preocúpanos, non? Por que nos preocupa isto dos videoxogos? Bueno, por unha parte están o contido, non? O contido dos propios videoxogos e esa posible adicción que pudera suceder, e tamén porque é unha canle na que cada vez máis se poden poñer en contacto con eles pois descoñecidos, non? Porque actualmente xogas en rede, xa non xogamos só coa persoa que temos ao lado, e tamén porque poden chegar a supoñer un gasto excesivo, non? Porque en moitas ocasións os videoxogos teñen esta fórmula de free to play, pay to win, que significa que é gratis para que podas xogar, pero bueno, que se queres acabar gañando, pois ao final casi estás un pouco obligado non a acabar pagando, porque senón non tes tantas recompensas, non eres capaz de abrir certos pois portas ou cofres ou demais. Entonces é unha maneira de, ir enganchando por aí. Neste sentido, quería trasladarvos aquí cales poden ser as diferentes sinais de alarma que vos podedes ver o mellor, non, de cara a pensar se o meu fillo ou a miña filla podería ter algún problema a este nivel. Con respecto, por exemplo, precisamente a ese trastorno por uso de videoxogos, o DSM falanos de que sería unha entidade diagnóstica que estaría presente nun adolescente cando, por exemplo, ten unha preocupación polos videoxogos que pasan a ser a actividade que domina a súa vida diaria, non? Que emprega moito tempo nisto, que vemos que hai síntomas de abstinencia nel ou nela, non? Por exemplo, que cando se lle impide xogar ou cando non pode xogar polo que sea, pois está moito máis irritable, máis ansioso ou incluso triste, que hai tamén unha tolerancia, é dicir, que cada vez necesitan máis tempo, máis cantidade de tempo para sentirse saciados, para que iso lles valga, que en algún momento, tiveron certos intentos de controlar o seu uso, o número de horas, non, que están aí, pero non foron capaces, que hai unha pérdida de interese noutros hobbies ou aficións que antes sí que lle gustaban, que antes tiña outros intereses, outras actividades de ocio e tempo libre, pero agora xa non, deixou de facer todo iso para centrarse únicamente nos videoxogos, que, aínda que saben que isto lle pode traer algúns problemas e xa lle está traendo, sigue no facendo. Tamén si vemos que hai certas mentiras, non, de canto tempo levan empregando isto, podería ser unha sinal de alarma tamén, e tamén si o uso dos videoxogos é empregado precisamente para escapar, non, dunha realidade que ao mellor non lles gusta moito ou de sentimentos negativos complicados de xestionar, para aliviar, non, a súa dor. E tamén si vemos que hai certos descoidos ou perdas de relacións significativas, pois porque agora xa non quedan cos amigos e amigas de antes, que agora pois o seu rendemento académico baixou moito. Todo isto, non? Se hai pois só unha ou dúas destas características e de vez en cando pois entraría dentro do normal, pero cando hai varias destas características e dunha maneira continuada, poderíamos estar ante un problema destas características. Con respecto aos contidos, tamén dicirvos que nos preocupan, non no sentido de que sexa unha cuestión de censura, non? Sino que sabemos que neste momento
da infancia e da adolescencia, os rapaces e as rapaces están construindo a súa propia identidade, non? E, por tanto, son como esponxas. Todas as experiencias que teñan ao seu redor van impactar dunha maneira ou doutra neles. Este risco que tería é de unha certa normalización de modelos de relación pouco axeitados que a veces se expresan nos videoxogos, por exemplo, o papel da muller, non? En moitos deles, que moitas veces están hipersexualizadas, cosificadas. Isto cada vez está mudando máis mulleres, ademais, están tratando de traballar tamén no mundo dos videoxogos e entón esa mirada feminina tamén se traduce nos contidos e en como se expón ese rol femenino, pero aínda así, bueno, por agora non está de todo equilibrado, entón o que estaría un pouco aí en cuestión, non? Sería precisamente a educación e a socialización dos nosos fillos e fillas. E para que vexades o que vos comentaba, que sí que ten, non, hai algún efecto con respecto ao que nos fagamos ou promovamos na casa, traivos estes datos nos que nos comparábamos os datos de ciberacoso entre rapaces e rapazas, comparando en caso de que xogaran a videoxogos violentos ou se non xogaban a este tipo de videoxogos. Con videoxogos violentos nos referimos a estes que son para maiores de 18 anos, que ademais teñen esa etiqueta, non, de violencia, por exemplo, tipo GTA ou Call of Duty. Neste caso, se vedes na gráfica da esquerda, podedes ver que entre as víctimas, no caso de aquelas persoas que non xogan, temos un 7,9% deles eran víctimas de ciberacoso. Sin embargo, entre aquelas persoas que sí que xogan a este tipo de xogos violentos, a porcentaxe ascendía a 12,20%. O mesmo esquema tamén se repite entre os agresores, non? Si vemos entre aqueles rapaces e rapazas que non xogan a este tipo de videoxogos, a porcentaxe sería de 7,4% e falaríamos dun 11,7% entre aqueles que sí xogan. E tamén entre os bully victims, que é un perfil no que se mestura, non? Que a veces son agresores e a veces son víctimas, con unhas persoas actúan como agresores e como outro como víctimas. Tamén aquí se ve que casi duplica, non? No caso dos que si xogan. E estas diferencias, ademais, se maximizan, non? Se ven moito máis acentuadas se facemos un análise por diferentes rangos de idade. Se collemos a idade máis baixiña, entre 12 e 13 anos, porque isto viña dunha mostra de 12 a 18, vemos que as diferencias aínda se maximizan máis, non? O que nos está falando de que sí que ten repercusión, non é que sí que está correlacionado o feito de xogar a isto con precisamente esa participación. Que recomendacións neste sentido? Bueno, a animarvos a ter presente todos esos códigos que podemos ver cando lle damos a volta ao videoxogo, que nos alertan, non, do tipo de contido que poden ter, animarvos tamén a ter en conta os códigos de idade e a xogar tamén cos vosos fillos e fillas, porque é unha maneira de acompañalos e de coñecer que están facendo. Tamén o papel das nais e pais tense visto que ten un impacto precisamente, por exemplo, no porcentaxe de xogadores de azar online, é dicir, nenos e nenas que fan apostas online. Por exemplo, cando lles preguntábamos se os seus pais e nais se preocupan por ensinarlle e aconsellarlle sobre o seu uso responsable de internet, entre aqueles decían que os seus pais non se preocupan para nada, o 14,2% deles eran xogadores de azar online. Sin embargo, aqueles que decían que sí, que os seus pais se estaban preocupando moito neste sentido, a porcentaxe baixa ao 4,6%. Por tanto, vedes que a diferencia é moi grande. Ao mesmo tempo, tamén, se, por exemplo, lle preguntamos se adoitan conectar a partir de medianoite, non? As redes sociais, a internet, os videoxogos, o que sexa. Se nunca ou case nunca facían isto, o 2,8% deles xogaban as apostas online, fronte a un 17% deles que sí que o facían no caso de que dixeran que todos ou case todos os días se estaban conectando a partir de medianoite. Por tanto, tamén o cando os nosos rapaces e rapazas están en liña tamén nos leva a un tipo de comportamento ou a outros. E tamén incluso, por exemplo, o feito de levar o móvil a clase. Se nunca ou case nunca levaban o móvil a clase, un 2,5% deles fixeran algún tipo de aposta de azar online, fronte ao 12% no caso de que dixeran que todos ou case todos os días levaban o móvil a clase. Por tanto, como vedes,
o que facemos nos como pais e nais a hora de educar, a hora de poñer as normas e límites con respecto a isto, ten un impacto directo e inmediato nas conductas dos nosos fillos e fillas. Por tanto, tendo en conta todo isto, e xa para ir rematando, ter en conta como podemos previr, non? A conversa de hoxe iba un pouco por eso, claves para comprender, non? Que tratei de esbozarvos por aquí e agora tamén tratar de saber como previmos todo isto. Bueno, desde o noso punto de vista, a prevención ha de ser integral. Isto significa que todos temos un papel para tratar de promocionala. Isto significa que a sociedade no seu conxunto temos un papel importante e relevante. Isto significa que todos estamos implicados, que é necesario que se fagan normas e leis que protexan os nosos menores nestes entornos, e é necesario, por tanto, tamén un compromiso político e unha aposta por esta prevención. O seguinte chanzo seríades vós, nós, non? Aquelas persoas que están máis en contacto cos rapaces e rapazas e máis en contacto coa súa educación, precisamente. Os nais, as pais, os educadores, os profesores, sociedade, técnico e demais. E, por último, e non menos importante, sin esquecernos, por suposto, dos mozos e mozas, porque temos que pensar que todo isto facémolo para eles, pero tamén sería moi importante facelo dende eles. Moitas veces eles teñen moitas claves para axudarnos a como poder facelo. E que podemos facer entón neste sentido? Bueno, a proposta é empoderalos a través da educación en valores e habilidades de vida. Isto que significa? Isto sería algo así como poñerlle unha armadura preventiva aos nosos adolescentes que eles terían consigo en todas as circunstancias da súa vida cando saen pola porta da nosa casa, tanto figuradamente a través das pantallas como efectivamente para a rúa. Unha armadura que lles axude a enfrontar os diferentes retos, dificultades e desafíos que teñan ao longo da súa vida. Este modelo de habilidades para a vida tense visto que moitos programas preventivos, precisamente dos máis efectivos de cara á prevención, tanto do consumo de alcohol e outras sustancias, como tamén do uso problemático de internet e das novas tecnoloxías, tense visto que é un modelo que funciona e que dá ferramentas que son transversais e que axudan, como vos digo, a moi diferentes ámbitos da nosa vida. De que estamos falando concretamente? Pois estaríamos falando de tratar de promover unha autoestima sana nos nosos fillos e fillas para que así non dependan tanto deses likes, por exemplo, a través das redes sociais, tratar de fomentar a súa empatía, que se poñan no lugar dos demais, porque isto, por exemplo, tense visto que está moi relacionado co tema do ciberacoso, precisamente, en grande parte os agresores teñen dificultades a nivel de empatía, de poñerse no lugar do outro. Tamén a súa asertividade, unha capacidade que fai que eu sexa capaz de reivindicar os meus dereitos, sin asoballar os demais, pero tampouco sin ser asoballada. Moi importante tamén a hora de xestionar os conflictos que poidan aparecer na rede. As habilidades de comunicación, promocionar tamén esa habilidade de resolución de conflictos, da responsabilidade, de que as miñas accións teñen repercusións e consecuencias, do respeto, as normas e límites, neste caso que partan precisamente dos pais e nais, das familias, e as alternativas de ocio e tempo libre. Bueno, de todo este amalgama de habilidades de vida, queríame centrar principalmente para falar coas familias destas dúas últimas. Por unha parte, tense visto que as normas e límites son necesarios. A veces parece que teñen mala prensa, ou que non nos gusta o mellor velo así, ou que decir que non é complicado en moitas ocasións, porque eles teñen moita habilidade para seguir insistindo, pero é necesario que sexan claras e que estean aí postas de maneira coherente e consecuente. Como vedes, internet e as redes non teñen límites, por tanto, se queremos de alguma maneira tratar de protexelos e axudalos a que haxa un equilibrio nos tempos e nas habilidades e as cousas que fan tanto na rede como fora, esas normas e límites serán necesarias. Na medida do posible, animos a que as establezades xuntos, porque é moito máis sinxelo que os adolescentes estean dispostos a seguir unha norma se eles tiveron algo que ver a hora de poñela. Hai que poñer sobre a mesa as habilidades de negociación dunha parte e doutra, pero iso vai ser moito máis fructífero que si son impostas de maneira unilateral, por unha parte. Escoitar sempre a súa opinión, promover
o acordo e a responsabilidade, e algo tamén importante é premialos cando cumplan co establecido. Non estamos falando de premialos dunha maneira pois retributiva, non, ou física, con cuestións, con regalos, non, digamos, ou demais, sino máis ben dunha retribución social, non, de pois que contento estou porque estamos cumplindo isto, con unha palmadiña na espalda, porque, bueno, da mesma maneira que nós, o mellor, pois a nosa retribución, non, polo noso traballo e o noso salario, a ninguén lle amarga, non, pois que, pois, por exemplo, o noso superior ou a nosa superiora recoñeza que estamos facendo ben o traballo. Mais alá de que sexa a nosa responsabilidade, eso dá impulso para seguir facendo, non, e seguilo facendo ben no camiño que temos acordado. E tamén é importante que as normas sexan poucas e claras, vale? Se hai moitas normas, bueno, ao final acabamos xa non sabendo siquiera onde estaban establecidas. Tamén especialmente importante as alternativas de lecer e tempo libre. Por que? Porque en moitas ocasións non queremos que estean moito tempo nas pantallas, pero pois tampouco nos parece boa idea que baixen a rúa, pois porque non podemos garantizar a supervisión que nos gustaría, non temos oportunidade o mellor de que poidan ir a algunhas actividades, e entonces, claro, non queremos que estean aí, pero ao mesmo tempo é casi o único lugar no que se lles permite estar. Entón, neste sentido, na medida do posible, animamos a que tratedes de fomentar pois actividades en grupo, en equipo, porque desa maneira, precisamente, esas actividades serán o lugar idóneo onde poñer en marcha todas esas habilidades, non, da armadura preventiva que estivemos falando. Na medida do posible tamén, pois, alternativas de lecer e tempo libre que teñan que ver con hábitos de vida saudable, tanto dende o deporte, o contacto coa natureza. De feito, tense visto, por exemplo, en investigacións pasadas que xa fixemos, comparábamos cal era o nivel de uso problemático de internet entre adolescentes segundo o segundo nivel de actividade física. Por unha parte estaba aqueles que non facían deporte, os que sí facían deporte e os que facían deporte e ademais federado, non? Pois viuse que precisamente aqueles rapaces que non facían deporte tiñan as tasas máis altas de uso problemático de internet e aqueles que facían deporte federado pois tiñan as tasas máis baixas de uso problemático de internet. Isto un pouco explícase tamén co que falábamos antes, non, do custo de oportunidade. Se eu pois paso X horas a semana entrenando, se ademais despois na fin de semana pois teño unha competición e estou implicada co meu equipo e en facelo ben, pois todo iso vai facer que ese tempo non este desenvolvendo esas habilidades e que ademais non estea precisamente todo o tempo nas pantallas. Tamén potenciar na medida do posible aficións como a música, a pintura, a lectura, o cine, o teatro, a danza, que axudan como unha maneira e un motor de expresión e tamén da propia persoa. Con respecto ao papel das nais e pais, bueno, como estades demostrando estando esta tarde aquí, é necesario que se dedique un pouquiño de tempo á súa formación en competencias tecnolóxicas, en entender que é o que está pasando e en non quedarse moi atrás. Isto non significa que nos teñamos que convertir de repente en un hacker, non? Digital, ni moito menos. Pero sí que é necesario que saiba un pouco pois cales son as redes sociais na que está o meu fillo e filla, que o que fai ali exactamente, pois bueno, un pouco ter un pouco de noción, non, do que está sucedendo. Sobre todo porque se ten visto que se os menores perciben que hai unha diferencia moi grande, hai un abismo, non? Casi diríamos, entre o que eles están facendo e o que entenden os seus pais sobre isto e as súas nais, é moi probable que non nos consideren como unha fonte de axuda se algo sucede, non? Se eu trato de explicarche ao meu pai ou a miña nai pois que me pasa, que isto do TikTok, vamos facer pois algunha publicación conxunta incluso ou demais, pero o que encontro é pois nin moito interese, nin que tampouco se estea enterando moito, non? Por máis que eu lle trate de explicar, pois seguramente sexa unha canle informativa que se vai pechar, non? Simplemente. Entón, para cerciorarnos de seguir sendo tamén unha fonte de información e de apoio aí, é necesario que nos manteñamos un pouquiño día sobre isto. Con respecto a recomendacións específicas, bueno, non demonizar as tecnoloxías, porque, como vemos, danlle moitas cousas positivas, por tanto, eles van balancear e van tratar de, na medida do posible, que eses privilexios non se lle acaben, seguir con todo ese acceso, tratar de ser coherentes, porque, como explicamos antes, o exemplo é
a ferramenta máis potente que tendes, falar con claridade de cales son as vantaxes, os inconvenientes, cales son os riscos, se hai, por exemplo, pois algunha nova na tele, aproveitala para poder falar sobre isto, establecer normas e límites e ter en conta que a prevención debe comezar xa dende os primeiros contactos, non? Non fai falta esperar a que el ou ela teña o seu propio móvil, seguramente antes xa teñan interactuado e probado pois, cos nosos propios teléfonos, cos teléfonos de outros membros da familia ou de outros amigos, por tanto, a prevención debe comezar desde o comezo. Tamén vos animo a fuxir por outra parte, non, da prohibición ou da censura, porque non é o camiño, é porque inevitablemente estamos nun mundo digital, non? Sino acompañalos e axudalos a que lle saquen o bo rendemento, a que consigan o mellor deles e que no caso de que en algún momento haxa algunha cuestión complicada de xestionar, poidan acudir a vos. Interesarnos, por tanto, polo que están facendo, supervisar de alguna maneira todo isto e, bueno, paciencia e máis paciencia, non? E xa para rematar, traio-vos aquí un pouco de decálogo, as recomendacións que a Academia Americana de Pediatría traslada aos pais e nais. Por unha parte, tratar de evitar o uso de medios digitais ata os 2 anos, porque ten visto que non aportan pois nada para o seu desenvolvemento. Para aqueles rapaces e rapazas entre 2 e 5 anos, limitar o emprego das pantallas como máximo a 1 hora ao día e tratar en tal caso de que sexan pois, actividades máis ben educativas e acompañadas, por suposto, tamén dos maiores. Si falamos de nenos e nenas, pois ata 9 anos como 1 hora máximo e para nenos e nenas maiores desa idade 2 horas máximo. Tratar tamén de apagar a televisión e os outros dispositivos cando non se estean usando, e decir que tamén haxa lugares e momentos nos que non este presente, non? Que non este televisión todo o tempo aí de fondo, nin todo o tempo de fondo pois unha tablet ou ordenador ou demais. Tratar de evitar o emprego da tecnoloxía como a única maneira de calmar os nosos fillos, non? E que toda a súa xestión emocional viaxe por aí, senón tamén axudalos a xestionar esas emocións difíciles de outra maneira. Implicarnos na selección desos contidos, no consumo e no uso das pantallas dos nosos fillos, evitar que durman, como dixemos tamén ao comezo, con dispositivos na habitación, porque se ve que está relacionado con a peor calidade do sono, rexeitar que empreguen as pantallas mentres están facendo as tarefas escolares na medida do posible, porque tamén non axuda a atención. Se hai algunha tarefa que precise desa ferramenta, pois si empregala nese momento, pero despois poder retirala, e designar tempos e espacios comuns, non? Nos que a tecnoloxía non estea presente, nos poidamos mirar os uns aos outros pois cara a cara. Para rematar, vou vos poñer un vídeo que, bueno, eu creo que trata de reflexar un pouquiño o que eu vos quería contar esta tarde aquí, que é que o exemplo precisamente é o motor máis importante que tendes, a ferramenta máis potente e que atendes aí 24 horas a vosa disposición, que moitas destas cousas seguramente agora, pois ao longo deste tempo que estivemos falando, vos sonarán e as tendes presente, pero, bueno, subilas máis á superficie, non? Telas aí máis presentes no noso día a día e comparto con vos co isto e abrimos turno de preguntas por si hai algunha reflexión, algunha cuestión que queirades preguntar, comentar ou reflexionar. Vamos a ver. Dicen que nuestros hijos son lo que ven, pero los últimos estudios revelan que por encima de la escuela, la calle o incluso la televisión, lo que más les influye y les marca para el futuro es lo que ven en su propia casa. Toma ya, otra cosa más para añadir al top 10 de presiones que te pone la vida, como si no tuviéramos suficiente. Y ahí te ves, angustiado, pensando, ¿estaré alimentando a la bestia? ¿En qué clase de ser se convertirá si su modelo a seguir es alguien incapaz de encontrar el mocasín reglamentario, no sé qué de ballet, o la otra mitad de Lily, el conejo? Este pequeño monstruo, si se fija en mí, ¿será un tipo sociable y justo? ¿Por lo menos cuidará un poco el planeta? Uf. ¿Podrá, no sé, distinguir lo orgánico de lo otro? Pues mira, sí, tenemos lo que hay que tener. Amor del bueno. Lo demás tiene fácil solución.
nada como el hogar para amueblarnos la cabeza. Bueno, pois iso, decirvos, agradecervos este tempo compartido, decirvos que efectivamente tendes o necesario, as ferramentas necesarias para poder acompañar os vosos fillos e fillas, e nada, quedo aquí disponible para as cuestións que poidan xurdir. Vou deixar de compartir pantalla. Pois moitas gracias, Patricia. Sin dúbida foi un placer compartir este ratiño contigo e que nos permitiras reflexionar sobre esta temática que sin dúbida tanto preocupa ás familias. Imos de trasladar algunha das preguntas que foron surgindo ao longo da tua presentación. Preguntábanos por aquí como se pode controlar o que fan os fillos a través de internet sin violar a privacidade. E relacionado con isto, que tamén esboza, comentaches xa un poquinho, que opinas sobre os dispositivos de control parental? Cal é a tua opinión? Vale, con respecto a isto, como podemos controlar un pouco non o que fan? Pois isto creo que non hai fórmulas que sirvan para todas as familias iguais, porque, bueno, cada unha non ten precisamente a súa realidade e as súas maneiras de xestionar neste sentido. Existen estes dispositivos de control parental que creo que son especialmente útiles, sobre todo ao comezo, non? Se os rapaces están empregando a rede, pois cando son especialmente pequenos, pois para tratar de que certos contidos xa non lles aparezan e poidan ser inapropiados para a súa idade. Pero sí que tamén animo a que non teñamos un pouco a ilusión de control, non? Pensando que se eu poño este sistema de control parental, pois, por exemplo, no móvil ou no ordenador que temos na casa compartida ou demais, pois que estou salvado. Porque, bueno, o certo é que poden estar compartindo o uso o mellor a través do móvil de outro compañeiro, que igual que hai maneiras de poñelo, tamén hai maneiras de tratar de quitalo. Entonces, creo que pode ser, sobre todo ao comezo, unha maneira de frenar, sobre todo, o acceso a certos contidos inapropiados, pero que da mesma maneira non nos dea esa sensación de control. Fronte a isto, ou acompañando a isto, animaría a que precisamente os acompañemos. Sobre todo ao comezo, cando eles comezan en todo isto, gústalles moito ensinarnos o que fixeron, pois as fotos que fixeron, que lles sacaron filtros e lle puxeron non sei que, o TikTok que acaban de facer cos seus amigos. O sea, sí que hai, sobre todo ao comezo, despois cando nos imos facendo maiores, pois a esfera de privacidade tratamos de que sexa un pouquinho maior, como é normal e como nos sucede a todos, pero sí que hai esa vontade de compartir, non? Entón, aproveitalo para nesa maneira de conducir, de compartir, tratar de facelo. Tamén, por outra parte, pois hai outras familias que teñen pois as que coñecen cales son as claves o mellor dos seus fillos e fillas para poder facer puntualmente algunha revisión ou algunha supervisión neste sentido, podería ser outra fórmula, vale? Pero tamén igualmente sin deixarnos levar pola ilusión do control, porque eu pois podo estar borrando certas cousas, non? Que non quero que nese hipotético control pois vexan os meus pais ou demais. Por tanto, o máis importante non é centrarnos, penso, nesa educación no control das TIC, non? Sino esa educación en valores e habilidades da vida a un nivel xeral, non? Que vai repercutir tanto no seu uso dos medios digitais como pois da xestión das súas amizades e demais, non? Que estamos falando ao final dos rapaces e rapazas de maneira global. Moitas gracias, Patricia. Pregúntanos tamén como advertir ou signos de alarma que un neno ou nena se está convertindo nun adicto ao mundo digital. Vale, pois un pouquiño os diferentes criterios que comentei para o trastorno de uso de videoxogos sería igual
non? Tamén para o uso problemático de internet no seu conxunto ou para as apostas e demais, se o trasladamos, non? Por exemplo, antes dicíamos, pois, podemos nos preocupar se vemos que pasan moito tempo xogando videoxogos. Da mesma maneira, podemos nos preocupar se vemos que pasan moito tempo nas redes sociais ou se pasan moito tempo pois en páxinas de apostas ou demais, non? O síndrome de abstinencia é algo que é compartido tamén, o sea que se vemos que non poden acceder a estes contidos que se poñen moito máis irritables, a veces, de feito, non sabemos exactamente, non, que é o que lles está xerando isto, pero esas sinais de alarma sí que son compartidos e, por tanto, axudaránnos a darnos conta de que algo está sucedendo. Se hai un cambio significativo, sobre todo na súa vida, non? Se antes o rendemento académico pois era bo e agora está baixando moito, ou antes, bueno, era mediado, non? Mais ou menos iba tirando, pero agora está polo chan. Se vemos que lle costa moito levantarse polas mañáns, porque o mellor resulta que durante as noites está dedicando moito tempo a isto. Se vemos eso, pois que cada vez queda menos cos seus amigos ou coas súas amigas, que a actividades as que antes lle gustaba ir e que non teñen que ver co mundo digital agora as quere deixar de lado. Todo isto, non? O feito de que cada vez o mundo digital vaya abranguendo máis tempo e máis espacio das súas vidas fronte ao custo de oportunidade, non? Que supón todas as demais, serían un pouco sinais de alarma e de alerta de que algo está sucedendo. Perfecto, moitas gracias, Patricia. Pregúntanos tamén cal consideras ti a idade recomendable para o primeiro teléfono móvil. Bueno, esta creo que é a pregunta do millón, non? Sempre, cal é a idade tal cual. Bueno, como igual que dixen antes, creo que a realidade de cada familia é distinta, non? Entonces é difícil decir unha idade concreta. Non obstante, en principio, baixo o meu punto de vista, en primaria non sería necesario un móvil. Eu animaría aos pais, na medida do posible, a resistir hasta secundaria. Sei que é complicado, sei que cada vez a idade media de inicio está baixando e que ademais eles son moi tenaces, non? A hora de pedir ese móvil, que quero un móvil, que son o único da clase que xa que non ten o móvil, que me vou quedar fora e demais, non? Pero, bueno, por unha parte, cales poderían ser un pouco as tácticas aí para resistir, non? Porque eles van facer seguramente un asedio aí para tratar de conseguir. Unha opción podería ser, sei que a veces resulta complicado de facer, pero, bueno, a veces entre varios pais ou nais nos podemos poñer un pouco de acordo, non? Para facer ese bloque común, precisamente, e iso vai favorecer que ese todos o teñen, pois non sexa tan fácil de dicir, non? Por outra parte, no caso de que nos vexamos pois abocados finalmente, non? E decidamos finalmente, pois, imoslle mercar un móvil, o importante tamén é que non pasen de 0 a 100, é dicir, que non pasen de non ter móvil a, de repente, teñen un móvil as 24 horas do día, en todo momento e todo lugar, non? Senón que xa o achegamento a eso vaya sendo progresivo e que vaya sendo controlado. Pois o mellor, ao principio, podeno empregar pois só as fins de semana, non? E decidimos pois que 2 horas o sábado e 2 horas o domingo, por exemplo. Despois, pois, progresivamente, pois que tamén algunha tarde durante a semana. E despois así, non? Mais. Tamén sempre, pois, que, por exemplo, o que decíamos, que traten de que non durman cos dispositivos na súa habitación, que haxa espacios reservados para o mundo sin tecnoloxía, non? Pois, por exemplo, cando comemos ou cando cenamos, todos xuntos, e tamén o ir compartindo e ir facendo con eles, non? Ese acompañamento. Creo que sería o máis importante e o máis relevante a hora de tratar de transicionar cara a un uso responsable. Perfecto, moitas gracias. Como ves que está afectando a tecnoloxía no desenvolvemento das habilidades sociais en nenos e nenas? Pois, bueno, por unha parte estáse vendo, non? Que hai rapaces que a través das redes sociais pois non teñen ningún problema, non? A hora de interactuar, falar cos demais, pero despois, a hora da interacción cara a cara, pois sí que se están vendo en algúns casos que lle está sendo máis difícil. Unha vez máis, o porqué é porque teñen menos espacios e menos lugares nos que poñer en práctica precisamente esas habilidades sociais, non? Se a min me costa falar cos meus compañeros, son especialmente tímido ou tímida, por exemplo, e ademais cada vez menos falo con eles cara a cara, sino que o fago máis a través das redes, pois
perdo esas oportunidades de poder facelo, non? De poder enfrontarme e ao principio pois que non me saia todo ben que eu quixera, pero digamos de alguna maneira ilo probando e ilo perfeccionando. Bueno, isto é unha cuestión como de exposición, non? Tamén a través das redes sociais pois damos un pouco que decíamos a mellor cara de nos mesmos, non? Pois podemos facer moitas fotos e hasta que sae aquela que nos gusta, pois esa visión que queremos dar de nos mesmos, cando nos ven cara a cara, pois hai veces que estamos mellor e outras veces estamos peor, non? E iso non se pode controlar. Tamén, pois neste sentido, todo o tema de os filtros e demais, non? Ou como esa presión cara a imaxe corporal dos adolescentes, pois tamén fai que as súas habilidades sociais neste sentido pois non se vexan reforzadas precisamente, non? Así que o como afectan, se o empregamos moito, pode afectar precisamente cara ao déficit, non? Desas habilidades sociais, porque non temos a oportunidade presencial de poñelas en marcha. Moitas gracias, Patricia. Esa para rematar, pregúntanos alumnado participante no programa Edisgal, non sei se coñeces... Sí. Perfecto. Pois, como xestionar o tempo de uso de pantallas, tendo en conta que precisan para a realización de tarefas escolares? Claro, neste sentido, é verdade que, claro, normalmente dende o centro, non, facilítaselle un ordenador para que poidan facer moitas das tarefas escolares. Pois tratar, na medida do posible unha vez máis, que precisamente sexa unha ferramenta para esas tarefas escolares, non? Pero despois poñer normas e límites, igual que o faríamos se tiveran pois, o seu celular, o seu propio móvil ou smartphone ou demais. Que podería axudar a reforzar isto? Pois que, por exemplo, as pautas, precisamente, dado que é algo que nace dende o centro, non? E tamén implica as familias que se poñan un pouco de maneira conxunta. Pero, sen dúbida, o equipo informático vai estar na casa, entonces é necesario que os pais e nais se armen de valor, de paciencia e de cariño, non? Para establecer esas normas e límites de maneira coherente, de maneira estable no tempo e paciencia e repetir, non? Pensade, creo que hai veces que queremos que nesto das redes sociais que lle digamos unha cousa unha vez, non? E quede dita xa para todos os tiempos. Pensade vos mesmos o mellor cantas veces pois as vosas familias vos tiveron que dicir que había que facer a cama para que agora, bueno, máis ou menos todos os días a acabemos facendo, non? De adultos. Pois é algo tan sinxelo, incluso banal, non? Como o feito de facer a cama necesita de, bueno, que se nos diga en moitas ocasións, pois tamén todo isto necesita de normas e límites que se vayan poñendo e se vayan cumplindo de maneira habitual, porque senón non podemos caer na tentación, non? De pensar ou de pretender que dicindo unha vez, pois isto xa cal. É un traballo de todos os días, é un poallar, eu sei ademais que na adolescencia en moitas ocasións é un tempo un pouco árido, non? Nesto da educación, porque parece que sementas e non chega nada, pero bueno, eu anímovos porque sí que chegan, os froitos chegan, a veces tardan un pouquiño máis ou un pouquiño menos, pero dende logo que se van vendo. Así que ánimo nese sentido e forza. Pois moitas gracias, Patricia, por este ratiño e por todas estas recomendacións. Seguro que todas as familias estiveron tomando boa nota de todas as túas recomendacións por tamén permitirnos reflexionar e darnos conta, non, de cousas que ás veces ca velocidade do día a día non somos conscientes. Foi un placer e moitas gracias a todas as persoas que nos acompañaron e que están interesadas, non, por estas temáticas. Non sei se Carmen quere engadir algo máis para... Carmen, non te escoitamos, que estás... Hola. Quero agradecerle tamén a Patricia a súa intervención, os consellos que nos estuvo facilitando e que esperemos que volvamos a coincidir en outras ocasións contigo. Moitísimas gracias, Patricia. E moitísimas gracias a todos. Gracias a vos, tanto a organización como a todos os asistentes